Bienvenidos a nuestro canal. Aquí encontrarás discursos políticos sin cortes y sin filtros. Suscríbete y mantente informado. En un momento escoitábamos a defensa dunha proposición non de lei do Partido Popular en que falaba dun pacto polos océanos e eu quero lembrar que o Bloque Nacionalista Galego sempre rexeitou con contundencia esa decisión da Unión Europea de restringir as artes de fondo en 87 zonas do Atlántico, mesmo a pretensión de levar a 30% do mar comunitario, e o que hai que lamentar é que o PP non sempre fose coherente nisto, non? A señora Rosa Quintana, na súa proposición non de lei, un dos puntos di que hai que defenderse da competencia de produtos alleos á Unión Europea. E mágoa que no Parlamento galego rexeitasen reiteradamente a proposta de identificar o mexillón en conserva galego como tal para evitar a competencia de mexillón extracomunitario e particularmente de Chile. En todo caso, a proposición que traemos é precisamente para defender o sector pesqueiro galego e a biodiversidade do noso mar. Aquí é perfectamente compatible e por iso esperamos que o Partido Popular en coherencia tamén vote a favor. Por qué? Porque o Goberno do Estado aproba un SPOEN en que establece unhas zonas en que é posible instalar, podemos decir que parques, realmente estamos falando de polígonos industriais de xeración de enerxía, parques eólicos que afectan a espazos altamente sensíveis do noso mar e, ademais, a caladoiros históricos da frota pesqueira galega. Realmente hai que lembrar que o convenio OSPAR de 1992 establece que é necesario previr e eliminar a contaminación, así como tamén protexer a zona marítima dos efectos dañinos da actividade humana. É evidente que aquí estamos falando de unha actividade que si ten un efecto moi dañino tanto sobre a frota pesqueira e a actividade pesqueira galega como os ecosistemas mariños, e engade que o principio de precaución debe ser aplicado e en virtude do cal deben ser tomadas medidas preventivas cando haxa motivos razoáveis para pensar que esas actividades poden afectar negativamente aos ecosistemas mariños. Ao mesmo tempo, tamén hai que lembrar que a resolución do Parlamento Europeo de 3 de maio de 2022 insiste nesta mesma liña, chamando aos Estados a que en consonancia coa disposición sobre a ordenación do espazo mariño designen os caladoiros históricos e tradicionais específicos dos pescadores como zonas que deben permanecer libres de enerxías renováveis mariñas. O propio decreto prevé a realización de determinados estudos antes de actuar, pero non esperou a que eses estudos estexan disponíveis e calculamos que aínda tardarán uns meses, previsiblemente cerca dun ano, para estaren disponíveis. A nós isto parécenos que non respeta o principio de precaución e desde logo temos moi claro que o que fai é antepoñer os intereses das grandes empresas enerxéticas aos intereses do sector pesqueiro galego presente históricamente neses caladoiros e a un interés común xeral que é preservar a biodiversidade deses espazos mariños. Por tanto, o BNG oponse con decisión a implantación de parques de eólica mariña nas costas galegas. Hai que lembrar que os POEN prevén que o 50% de enerxía eólica instalada o faga na costa galega, o cal nos parece, para alén de outras cuestións, terriblemente inxusto. Pero, en todo caso, nesta proposición de lei, o que defendemos é que, polo menos, se apraza o desenvolvemento do Real Decreto 962 de 2024, de 24 de setembro, polo que se regula a produción de enerxía eléctrica nos espazos mariños, nas zonas ZAPER, até que as medidas R2, que é a análise do sector pesqueiro potencialmente afectado, e R3, a análise dos efectos potenciais destes parques eólicos sobre os ecosistemas mariños, e a elaboración dunha guía que abranxerá todos os aspectos relacionados coa relación
coa realización de estudos de fauna, de hábitats, no procedimento da avaliación ambiental, etc., non estean realizados. Parecenos que é de sentido común e, polo tanto, esperamos que esta proposición de lei sexa apoiada. Moitísimo obrigado. Gracias por ver este video. Lo que estás viendo es un proyecto ciudadano, creado con el esfuerzo de personas que realmente se preocupan por una política transparente y una documentación precisa. Si lo que hacemos te importa, apóyanos, comparte nuestros videos y ayúdanos a llegar a más personas. Creemos que solo con el compromiso de todos podemos lograr que la política sea más clara y honesta. Si ves algún error en nuestros materiales, avísanos. Juntos podemos corregir lo imperfecto y construir un espacio para un verdadero diálogo abierto. Juntos podemos hacer más. Juntos podemos cambiar la política para mejor.